traxecto cara a América, a soledade e a incipiente morriña dos que deixaban atrás unha vida e unha terra facía que se entablasen as primeiras amizades entre migrantes. Amizades que en non poucas ocasións permanecerían ao longo do tempo e axudarían a sobrelevar as dificultades que de seguro ían xurdir. Galicia era un país eminentemente agrícola, cun sistema de cultivo arcaico moi tradicional e supeditado á excesiva división da terra, e por outra banda a desastrosa politización do comercio de gando. Ai, caramiña, agora por fin, pasado moito tempo, empezo a deixar os traballos dos gallegos recién chegados. Moito teño que agradecer ao hombre que me sacou do hotel de migrantes. Podemos parar, amigos. Temos que seguir loitando desde esta terra allea pola conservación da nosa cultura, sí, pero tamén das nosas tradicións máis puras, porque a nosa Galicia está chea de saber en cada pobo, en cada vecino, en cada xesto.